Entrevistamos neste episodio 5 de As Follas Novas a un ilustrador e debuxante galego que ten un talento impresionante. Veredes tamén algunha foto na que podes aprecialo e que por sorte se presentou á Bolsa Ensaia 2022. Benvido, Chano Ripio. Hola, moi boas. Moi boas, como estás? Pois ben, en ambiente vigués que non acostumo, así que ben, a gusto. Ok. Bueno, Chano ven dende a Coruña tamén especificamente a gravar este episodio. Estamos moi contentos de telo aquí. Así que, Chano, bueno, falábamos fai un momento, non? Que queremos coñecerte máis, coñecer o que fas, coñecerte a ti. Entón, vamos a comezar polos inicios, vale? Como comezou a tua paixón polo debuxo, pola ilustración? Contanos un pouco onde arranca todo. Pois realmente, a ver, non soy como un típico ilustrador como que sempre debuxou, ni moito menos. Ao mellor como que, o sea, como todo neno, debuxaba, como calquer outro, solamente que eu que sei, como aos 8 anos para arriba, como que deixei, no? Como tamén fan moitos outros, no? Que todo o mundo debuxa, ata que chega un punto como que considerase como infantil ou inútil e como que o deixas. Considérase infantil ou inútil? Non, eu non o considero, pero penso que sí que se considera como algo, o sea, como unha cualidade non moi valiosa, saber como representar, debuxar ou retratar. Penso que non é unha cousa como que no colexio, nin... O sea, a visión como espacial e o debuxo non son como algo imprescindible, como pode ser a lectura ou o entendemento. Como que se dá menos valor a esa parte, quizáis. Sí, sen dúbida. Esa é a túa sensación, non? Sí, pois eu digo en plan de que todos os nenos comezamos debuxando. O sea, todo o mundo que lle preguntes vai che dicir que sí, que de neno debuxaba. A mí se me dá Pero fatal. non sei que pasou, que despois en plan como que desapareceu esta cualidade e ninguén debuxa. E logo os que debuxamos, pois somos debuxantes, cando realmente é unha cualidade que debería ser como moi común, non? Se te digo en plan, debúxame como ir a Rúa X, pois ti fasme como un debuxiño, un croquis de como chegar. Se te digo en plan, como é o teu camp, pois ti podes facer como un debuxo rápido, non? Igual que o describes con palabras, pois con debuxos. Ou eso penso. Así que nada, realmente como que sempre debuxei de pequeno, pero por un tempo como que o deixei, non pulín máis esta habilidade, e logo como que no bachelato, pois cando había que elexir que facer, o sea, quero decir, o bachelato, o sea, quero decir, na ESO, disculpa, xa tantísimos anos que non me lembro como era, que rematei a ESO, e na ESO como que cando rematas a ESO, como que ti elixes que facer, non? Se letras, ciencias ou artístico. E como que o último ano lembrome como de estar como debuxando, como que voltar como a debuxar, que parecíame como algo sinxelo, ou que, como que veía como que algo, como que en comparación co resto, como que se me daba ben isto de debuxar. E cando foi o tema de elegir que facer, pois dixen, pois artístico, porque a mí non me gustaban nin as letras, nin as ciencias, e de feito sempre fun como moi mal estudante, moito fracaso escolar, así que parecíame como das opcións a máis divertidas, sin dúbida. Te aburrías na clase? Sí, mogollón. O sea, sempre fun como pésimo estudante, como moi distraído, non me interesaba nada o que me dicían, o tema de ir a clase, exámenes, estudar, e solamente como que atender en clase máis de unha hora seguida parecíame horrible. O sea, eu sinto como que para min era como certamente un castigo. Ir a clase era un castigo, e aí comezabas como a debuxar? Sí, o sea, facía moitas cousas, facía en plan deportes, pois xogaba cos meus colegas no parque, friqueaba, e entre estas cousas era debuxar, que en canto estudos era como o que podía escoller, non podía escoller friquear ou vais ao parque, así que escollín debuxar. E entonces aquí, cando elixiches o bacharelato artístico, e aí empezaches como a perfeccionar un pouco estas habilidades? Sí, bueno, a ver, eu accedín como a bachillerato artístico e cando estiven aí dime conta de que realmente eu non sabía debuxar. O sea, quero decir, o meu non é unha cousa en plan de que fixera sempre. No bachillerato lembrome como de chegar e que na miña clase da ESO, pois eu era como o que debuxaba un pouco, non? Teño este recordo. E no bachillerato, pois dime conta de que súpeto éramos os que debuxaban de todas as clases como da ESO de Galicia. E foi como, wow, pois debuxo fatal. E como que aí como que aprendín un pouco a debuxar, pero bueno, logo dime conta que tampouco aprendín a debuxar. Aprendín como que se ensina, que como, por exemplo, encaixar, o claroscuro, non sei, como un pouco de teoría del color,
grafito, sanguina, o sea, como unha ensinanza do debuxo bastante orientada como as belas artes, como máis tradicional, digamos, sabes? Non aprendín como a debuxar como que che dicía antes de cabeza, en plan, debúxame isto, debúxame a outro, era como sempre copiando. Ajá. Pero bueno, fixe en mano e rematei, non? E despois? E despois a cousa foi que rematei bachelato e repetín como un par de veces, lembrome. O sea, repetín unha vez, un ano, en este ano como que pusenme como a debuxar pola miña conta, ia de vez en cando a algunha clase como de debuxo que estiven apuntado, pero como que ese ano foi como de sacarme como bachelato, as que me habían quedado e demais, non? E tive a boa sorte de que suspendín unha das que me quedaran e tiven como que repetir de novo, que foi como, puf, madre mía, son tremendo, son un desastre. Pero, bueno, a miña intención era como sacarme bachelato e chegar a Belas Artes en Pontevedra, pero dado isto, pues como non me quería quedar como outro ano en Coruña, pues pedíñame aos meus pais se por favor podía, pues non sei, acceder como a algún tipo de clase privada, un ano, para non quedarme quieto, mentras sacábame pues o que me quedaba, que de feito era galego, pero en fin. E nada, o que fixen realmente a partir de isto foi tamén ir a Pontevedra e sacarme en galego mentras seguía estudando no Gras Hermético. Que o Gras Hermético realmente é unha escola de ilustración e cómic que está en Pontevedra. Así que saqueime en galego ese ano, mentras sacaba tamén o primeiro ano de O Garaxe. O Garaxe. O Gras Hermético, sí. Ok. Vale, entonces, digamos, a paixón polo debuxo xa ven dende pequeno, aínda que houbera aí como un tempo, non? No que paraches, despois retomaches, sempre tiveches claro que te gustaba? O debuxo? Sí. Non che sei, o sea, al principio parecíame como unha variante divertida en vez de ciencias ou letras. E logo co curso este en Pontevedra, que era máis orientado como a ilustración e cómic, como que vin neste medio como algo moi chulo ao que quería dedicarme, parecíame como espectacular. En plan, contar cousas con viñetas ou ilustrar, como que en Pontevedra como que aprendín a que realmente isto me gustaba moito. Debuxaba antes, encantábame, pero realmente creo que foi un pouco en Pontevedra onde aprendín como a crear, e cando creas debuxando creo que é a parte máis guai de todas. Tamén decir que no Gras Hermético, que veces saqueime o sea que, aínda cando rematei o primeiro ano, eu quería ir a Belas Artes, pero ao final quedeime no Gras Hermético, quedan como 3 anos, bueno, eu fixen 4 porque logo fixen un de ilustración, e quedeime aí porque logo tamén como que den opinións como da miña contorna, da xente da miña contorna, e como que todo o mundo me dicía que era bastante parecido a, pues tamén, como algo máis técnico, como máis de copiar, como máis teórico. Así que, ao final, grazas a que repetí bachelato, pues coñecín o cómic, que é unha cousa a que me dedico agora mesmo, e aínda que no momento estaba como moi traumado con isto de repetir como 2 veces, o fracaso académico e demais, como que ao final penso que foi como un camiño que se me abriu aí accidentalmente, como que en certo modo cambiou o sea, non sei se a miña vida, en certo modo sí, pero polo menos o meu parecer. Ao final foi, porque moitas veces se fala, no? De feito falamos isto a veces en Mil Futuros tamén, que é outra rama de ensaya, o de perder un ano, non? En realidade, pois, según o que dices ti, ao final non foi perder un ano a nivel académico, pero realmente foi un regalo, non? Que abriu aí outra vía, non? Sí, sempre hai como este concepto, además como que de neno como que repetir unha cousa terrorífica, en plan de, vou repetir, os meus colegas van seguir avanzando, eu quedome atrás, coa xente do ano anterior, que ademais como que, cando eres un neno, como a xente menor que a ti, parecenche, pues un pouco idiotas, un pouco así, en plan de, ahora quedome con este, co outro, os pipiolos, claro, en plan cos mocosos. Pero bueno, que realmente habería como que deconstruir esta idea. Non sei como se pode facer, pero, jope, eu lembrome como que era moi traumático, ¿no? Naquel momento, e se agora mesmo podera verme, pues diría, pues tampouco foi tan mal. O sea, non sei como hubiera sido a miña vida se non hubiera repetido, pero sei que a miña vida repetindo non é tan mala. É curioso porque moitas veces temos como esta idea, non, de fondo, e, bueno, non foi perdelo, sino que abriu outro camiño. Para que debuxas? Para que digo debuxas porque, bueno, ilustración, debuxo, cómic, non? Sí, o sea, ten moito que ver. Para que? Cal é o teu estilo e para que fas iso que fas? É unha boa pregunta. O sea, eu sei para que o fago,
pero creo que non sei o meu estilo. Vale. O sea, o estilo pareceme como que vai variando según vas como evolucionando e que parte un pouco de copiar e de copiar mal moitas veces até que creas como aí un imaginario. O sea, como que o estilo para mí pareceme como a suma dos teus defectos que ao final crean como algo que é teu, pero non porque sea brillante, sino porque é defectuoso e polo tanto é teu. En plan, como es como original teu e vese Ujú. que tes como dinámicas, en plan como fas unha cousa, como arreglas unha man, como fas os ollos para que parezan ollos, como fas o pelo para que pareza pelo e non un matojo. Pois como mini tricks, mini trucos que te de usando e dices, pues isto queda ben, e vas como engadindo a teu estilo. E logo, en canto de por que o fago isto, eu penso que sempre que conto algo soe ser como temáticas bastante costumbristas. E cando non é costumbrismo, creo que voume un pouco como ao realismo máxico, no sentido de, a ver, tampouco teño moitísima trayectoria, e mellor digoche isto e logo poñemos a facer como unha historia de vaqueros, que non creo, ¿no? Pero que quen sabe. Pero gustame o costumbrismo ou o realismo máxico porque, en certo modo, como que podo plasmar o que teño como na cabeza dándome voltas e preocúpame e teño como pensamentos como estes intrusivos Ujú. e cando fago como algo en relación ao que estou pensando e me está como tarando a olla ou estáme como a facer comer teito, pois cando o plasmo e teño como historia ou debuxo ou unha representación como fiel do que penso no papel, como que en certo modo sinto como que estáme quitando como a espiña, en plan como que deixa ir. Ujú. Sabes, como que sinto que cando contas cousas como que mas quito de enriba, o que polo menos saco unha conclusión diferente a de cando estou en plan R, como Aí rumiando, rumiando. ¿no? Sí, xusto. O sea que é como liberar esa parte. Sí, é literalmente para min liberar. Ujú. E que realismo máxico? Cando te refires a isto, que é para ti isto? Buah, a mellor un trime, un triple, a mellor non é isto, pero... Bueno, o que sexa para ti. Pues, para mí o realismo máxico, en certo modo, digo outra vez, en plan de que a mellor estou moi inventando, pero para min é como falar como da realidade, como do costumbrismo, pero usando como obxetos irreais ou historias fantásticas Ujú. para chegar ao punto do que queres falar, como se fora unha fábula. Quero Ujú. dicir, ao mellor, como che digo, pois ao mellor, eu que sei, poño nunha historia en plan dous zapatos que falan, e nesa historia os zapatos que falan pois queren referirse como al camiñar ou camiño caminado dun personaxe que está canso e polo tanto os zapatos falan, e iso como que fala do personaxe, non sei, invento mo, Vale, é unha cousa en plan como que a partir do surreal pois como que podes falar como da realidade, vale, ok, entendo. Vale, sabes? sí, O sea, entendí. por exemplo, hai como un libro eh, que chamase... Fua, estou quedando fatal. Eso Matadero 7, pode ser? pode ser. Bueno, es un libro de Kurt Vonnegut que lime hai pouco como adaptación de Albert Monteis, que creo que está justamente como dentro do realismo máxico e do que fala, pois realmente é como do xenocidio, o sea, o xenocidio alemán contra os judíos e demais. E fala disto con un personaxe que fixo a militancia, que foi á guerra, que viu en plan como este tipo de altercados, este tipo de fascismos e esta loita contra o enemigo, pero non fala como da guerra como típicamente, como soldado vai á guerra, mata, trauma posguerra e demais, non? Sino que como que invéntase como que uns aliens como que lle abducen e a partir da abducción como que fala como deste episodio como postraumático, pero o usa como para referirse como á absurdez que ten que levense nenos á guerra. O sea, pues este tipo de fumadas pareceme moi interesantes para realmente falar das cousas sen falar literalmente delas. O sea, facer como un símil ou unha metáfora, pero sí, para resumilo, eu penso que é como unha fábula. En Ujú. plan, usar como elementos surreais para falar do que ti queres. Como é o teu proceso creativo? Iba a Mm, decir en que te inspiras, pero entendo que tamén entra dentro desto que falamos, non? E como é o teu proceso? en ilustración ou en cómic? En xeral un En pouco. xeral, ou en cada unha si queres. Cando é ilustración, o que parto realmente é un pouco da idea que me dicen, o encargo que teño, e a partir de aí como que esa idea como que xa está como preconcebida e como que vou na pulindo, pouco a pouco.
e é máis fácil. E se non, ser unha idea propia, pois pode ser de algo que quero falar, ou algo que me interesa, ou algo que gustame de forma estética, e o que fago realmente como primeiro, en plan, como escribir a idea moi bosquexada, en plan, escribindo en papel, en letras, vaya. E logo, en plan, pois voulle en plan dando forma de, pois, fago un par de encadres, fago un par de personaxes, vou nos movendo, e logo fago como un pequeno layout, que es como un pequeno, es como storyboard, sabes lo que é o storyboard? Sí, Como pero bueno, por si alguén non o sabe, o claro, contamos. pois como os paneis que saen antes de facer como unha filme, unha película. Que antes da película hai como unha persoa como que debuxa os planos, como así un pouco rápido, en plan para entenderse. Es como facer planos, pero a fase previa como de forma moi esquemática para que logo o director ou para que logo en plan o autor poda recoñecelos e lembrese dos planos que hayan como en cada escena. Son os planos finais da película, os medio finais, pero moi esquemáticos, para que será como un clic e como que xa vayas como a ese plano en concreto, sabes? E realmente fago un layout que es como ese storyboard, pero aínda máis bosquexado, en plan para fixar as ideas que quero plasmar e os posibles encadres. Logo xa fago como un bosquexo un pouco máis rematado, o lápiz, a tinta e logo o cor, que eso traballa tamén en tradicional. O cor estou como un pouco pelexando porque sempre fixenno en digital porque parece moi fácil e pareceme como que podes como experimentar bastante, dar con gamas como moi experimentais e chulas en digital. E agora estou comezando como a tamén facelo en tradicional o cor porque sei que fago todo en tradicional, pois tamén como un pouco de mágoa o tema de o último paso en digital. O sea, queres recuperar tamén esa parte. Sí, porque canto menos pase enfrente do PC, para mí mellor, creo. O sea, que en Core a min divérteme moitísimo, o tema de... O sea, quero decir que en canto a procesos, en digitais, o máis divertido pareceme o Core. Pero, jope, es que traballar en tradicional para min pareceme tremendo. Además, como que disocias mogollón da vida real. O sea, é unha locura. Co PC como que sigues como un pouco coa mente posta na realidade e cando fas como algo en tradicional, como que, jope, mola moito artesanal. E como que aí sí que sinto como que distraigome completamente e sí que estou sendo como un debuxante ou un artesán, sabes? Sinto como que estou facendo algo como 100% concentrado, 100% como fluindo. Un artesán do debuxo. Sí, como que entro na zona. Eso gústame, tamén do debuxo. Antes decías, bueno, dixeches varias veces como a palabra disfrutar, ¿no? Divertirte, é importante, entendo, para dedicarse a isto. Sí, senón non podes, eu vería. O sea... bueno, estou pensando que non che falei do cómic, en plan, o proceso do cómic, pois é que en plan respóndoche e logo che conto. Sí, respóndeme a este e despois nos metemos aí co cómic, claro. Que, claro, es que é un mundo tan precario que se non che divirte, eu non lle vexo ningún tipo de sentido a dedicarte a isto. Quero dicir, é tan precario para tantísima xente e tan pouca xente vive tanto dos cómics moito menos, pero tamén de ilustrar moi pouca xente vive. E é tan precario, tan difícil como conseguir dedicarte a isto, ter un soldo digno, e logo compaxinar con pagar un aluguer, alimentarte, e ter familia, xa nin che conto. Pero é tan difícil como acceder a unha base económica para sustentarte do debuxo e do creativo en xeral, que eu penso que se non che divirte, es que para que estás aí? Es como coller como o camiño máis complicado de todos, en plan, o creativo, e aínda por riba que non che divirte, es que parece un absurdo. Tamén por iso penso que a xente que somos creativos somos moi pasionais con o noso traballo porque senón non estaríamos aquí. O sea, todo o que move a profesión do debuxante é a paixón. Estou como 100% seguro disto. Dices, non? Precariedade. E unha das preguntas que tiña aquí era se pode vivir do debuxo, se pode vivir de ilustrar, se pode vivir do cómic. Es que non quero deprimir a ninguén, sabes? Vamos a contar a realidade, a túa realidade, o que ti vives, ¿no? Es que sempre que me preguntan disto como que, o sea, lembrome con José, que estivemos como en comba, o sea, José é un colega da revista, é un compañeiro, ¿no? Que revista? Así a revista contamos que temos de Boa Onda Comics, coa que presentei en 2023, dixeches? 22 a Ensaya, que presentei como a idea do primeiro número, que é unha revista antolóxica galega que trae como a xente emerxente do medio e como que dá exposición e conta, pois, eso, pois as súas historias. Despois vamos a volver aquí porque me parece interesante, pero para poñer un pouco de estructura, ¿no? Sí. Entonces decías, falando con José...
Pois sobre falando con isto, ¿no? De se José, pode vivir do debuxo. claro, hubo esta pregunta en Conbarro, con José nun falado do que dimos, e, jope, dímonos conta de que somos moi pesimistas cando falamos disto. E gustaríame non selo. Gustaríame ser como máis positivo, é dicir que sí, que hai saídas, que hai formas, hai medios, pero que a realidade é que esta pregunta sempre é bastante, pues, non sei se triste, pero un pouco como un golpe de realidade de que é moi complicado vivir de isto, non hai medios, os soldos son moi baixos, hai unha concepción de que o traballo noso non vale tanto como realmente debe. Cando falas con un cliente, como que sempre que lle mandas un presuposto tes como a dúbida interna de subinlle moito prezo, en plan vai pensar que é moi caro, porque realmente sabemos que hai esta percepción no entorno de que o noso traballo está como moi mal considerado. É que eu que sei que 200 euros por unha ilustración feita sen concepto, da nada, de cero, como que é algo como carísimo, e que solamente unha persoa con renome podese permitir cando realmente é un prezo estándar, e diríache que é incluso baixo. E claro, é moi complicado, por qué? Porque o oficio está denostado. O sea, ti supoño que escoitaréis algunha vez en plan de pero si isto pode facelo o meu primo, chico. É facer 4 trazos e xa está, claro, non? sí, efectivamente. E está denostado. Logo, culturalmente, somos un país como que non aposta moito polo talento nacional, e temos moita fuga de cerebros, e porque non temos profesionalizado isto. En canto a ilustración, creo que o camiño é un pouco máis holgado, pero en canto ao cómic, eu diríache que en absoluto. Mover proxectos é moi difícil, faltan moitas axudas, acceder a axudas é tamén un circo, porque tamén sempre van en base a concurso, e ao final somos un montón de ratas pelexando por un churro. E penso que é un pouco isto, que realmente é un oficio que non está profesionalizado, ni moito menos, e que os creadores en España movenos completamente a paixón, porque se fora o económico non quedaría ningún. Queda aquí a reivindicación, que tamén é importante, non? Sí. Ti vives de isto a día de hoxe? En absoluto. De feito, agora estou outra vez estudando deseño gráfico, porque faime falta un curro formal de isto creativo. E logo tamén, pues, claro, en plan, pues, compasino curros, pues, tive unha época hai pouco tempo de que casi era como a Barbie, tiña 50.000 oficios, en plan, que sei, estive na guardería, de pizzero, estive menos dun mes de hostelería porque botáronme porque era malísimo, montando postos, mercadillos, cobrando en B. Pois eu que sei de que ao final buscaste como... O sea, quero dicir, ao fin e ao cabo eu teño privilexio porque vivo na casa da miña nai e non teño un gasto terrorífico, pero tampouco podo moverme da casa da miña nai porque non teño os cartos para facelo. E todo o tempo é como este debate de que fago. Búscome un curro de zona completa 8 horas en hostelería ou aínda máis, mentras deixo como un pouco de lado a miña outra faceta, cando compasino estou completamente esclavizado porque non teño tempo para facer nada, e agora que estou pues, traballando, estudando, estudando e debuxando, pues, é un pouco a mesma cantina, non? Gustaríache poder vivir únicamente de iso? Hombre, por suposto, eu penso que é o camiño. Quero dicir, tampouco teño un traballo que me mata, e agora de feito estou sen traballo, pero, jolín, non sei, gustaríame non ter que estar como sempre como buscando unha cousa tras a outra, non? Cando non teño traballo, porque non teño traballo, porque teño traballo porque non fago os cómics, porque cando fago os cómics debería estar como estudando isto para ter unha saída no futuro. Gustaríame que a miña vida non fora como de ser un home orquesta. Gustaríame pues, que o oficio que estudei e ao que fago, e ao que me adico, pues me dera de comer, como dan outro tipo de oficios, como pode ser, pues non sei, carpintero. A día de hoxe, relacionado con isto, entón, en que te poderíamos contratar? Unha persoa individual, unha empresa, alguén? Cales son os servicios que ti fas? Claro, é que, sabes que pasa? Que o tema de... O sea, un creativo vai che dicir, pues o que che vou dicir eu, o que ti me pidas. Porque ao fin e ao cabo estamos mortos de fame e digo, che, pues mira, fagoche un logo, fagoche unha ilustración, fagoche unha viñeta, un cómic, unha tira de prensa, o que ti queiras. En plan, ao final tamén temos como a ventaxa de que o creativo abrenos como moitísimas portas a facer todo tipo de labores. Así que somos todoterrenos aínda que non queramos. Así que eu diríache iso, pues sí, pues un logo, pues unha ilustración,
pues 4 páxinas dun cómic, pues un libro ilustrado, un cómic completo, pues non sei, un mural. O sea, creo que toda a xente que dedicas a debuxar somos moi polivalentes. Antes falabas do cómic e Hmm. falabas dun compañeiro. Contanos un pouco que é este proxecto e tamén vamos a relacionalo con Ensaya, porque foi precisamente con este proxecto co que te presentaches á bolsa. Entonces, contanos un pouco que é este proxecto. Pois nada, lémbrome pois que cando rematei como o Gala Hermético, como que tivemos como un ano de impas, máis ou menos, en plan para facer portfolio, enviar a editoriais, proxectos que tiñamos como na escola, e como facer pois eso, dosieres para que nos contratasen, e como que hubo un verán que non sei, como que tiven como contacto con unha xente pois creo que son de Andalucía e Madrid. Bueno, non, o sea, que aquí vou me equivocar. Bueno, unha xente estupenda do colectivo Malfario, Malfario Comics, que coincidín con eles como nun festival de debuxo que facía o meu profe chamado Bosquexo, que en Sende. E coincidín con este equipo, os de Malfario, e como que ensináronme como unha movida que tiñan eles, que era como unha revista como colectiva de autores, a corro, en tapa rústica, que é tapa blanda, e que facía iso, en plan, como que englobaba como historias con unha temática e as recopilaba. Eu quedeime completamente tolo vendo isto, porque parecíame unha maravilla, en plan, tanto estilos como o tema do formato da revista, como, non sei, parecíame moi fresco, e como que me lembraba bastante como as revistas que facíanse antes, rollo Golfiño, Metal Hardland, la Heavy Metal, pues el Acimo, que el Tebeo, pues a todas estas como dos 80, 90, 70, e como que me lembraba isto, e dixen, jolín, que guai que isto siga vixente, sabes? En plan, de poder collerme como unha tapa rústica como esta, e ter a disposición con un montón de historias super chulas, con estilos super diferentes. E como que daquelas, en plan, como que Pollito e Porto, que é o meu profe, comerome un pouco a olla con isto, con esta idea, e lembrome como chegar a miña casa de Coruña, que además teño como unha pizarra, así como grandota, porque a miña nai como que sempre estivo como obcecada en poñer unha pizarra en todos lados. E collén a pizarra e como comecei a poñer nomes, ideas e demais, como poseído. E a partir de aí, pues, fixen o grupo, comentei a idea, e como que a xente estivo como sempre como 100% disposta e deronme como, o sea, deronme como as súas habilidades para facer a revista. O sea, quero decir, ao final somos moita xente, hai que participar en cada número, nós, os coordinadores, tanto Irene, José como a min, tamén debuxamos nesta revista, e realmente, jope, eu quedei impresionado como somente a idea como que causou como en certo modo furor no sentido de que pois hai a idea na mesa e todo o mundo como que está de acordismo en vez de, fago 8 páxinas, pois eu 12, pois eu 4, eu 6, e un traballo que non é remunerado porque sae como de realmente facer como exposición do talento e facer como algo por pura paixón, pois sorprendeume que a pesar de non haber cartos, pois como que a peña estivera disposta. A partir de isto, o que fixemos realmente para financiar o primeiro número, ollo, Como, di outra vez, por favor, o nome da revista. Boa Onda Comics. Boa Onda Comics. Sí, a ver si queda. O colectivo, entre comillas, chamase Boa Onda Comics, e sacamos como un primeiro número que era Boa Onda Comics 1, que realmente o que ia che dicir é que foi financiado por crowdfunding para poder imprimilo. E tamén foi como a segunda sorpresa de que o crowdfunding sordeu como a mitade de que estaba como a facerse como primeiro número, a mitade como finais de maquetalo enteiro, de levar a imprenta e demais, e fixemos un crowdfunding de volaba mogollón que isto colara, e así non temos aquí un gasto enorme de impresión que vai de noso bolsillo e pode como causarnos a ruína. E foi de, bueno, pois facemos un crowdfunding a ver que pasa. E fixemos un crowdfunding, maquetámoslo todo ben, pusemos como o traballo que tiñamos xa como en galería, no inventario, na web para que todo o mundo pudiera verlo, registrámoslo e petou. Tampouco petou moi loco, sabes, en plan, moi a nivel local. Pero de súpeto, pois non sei, tiñamos casi 2.000 euros no crowdfunding, cando a meta eran 1.200, ou 1.200 creo que eran, e que conseguimos como 2.300, creo, ao final, así. E nada, doblamos como
o presuposto que tiñamos pensado, menos mal, porque logo eran moitos máis cartos dos que pensábamos en canto envíos, paquetería, correos, imprenta, IVA, tal. E a partir de aí como que conseguimos fondos para imprimir o primeiro número, un pequeno colchón para o segundo, e agora, pues, un pouco grazas a crowdfunding, ao mecenazgo e a autoedición, como que temos como unha pequena, moi pequena bolsa no banco para seguir como producindo. E os mecanismos un pouco ¿no? De, ao final, coller unha revista, vendela, e a través dela como financiarnos, todo o que financia, o sea, todo o que a xente paga pola revista vai directamente como ás arcas da revista. Non, o sea, non pagamos autores, pero tampouco en plan, o sea, tampouco nos beneficiamos disto. O sea, todo o que gaña a revista é para a revista. E é cíclico, quero decir, en plan, temos cartos, sacamos un seguinte número, o seguinte número véndese, sacamos o seguinte. Quero decir que a revista realmente, se algún día morre, é porque quedámonos en pasta, non é por paixón. E nada, e esta é un pouco a nosa mecánica de traballo. Gustaríanos pagar os autores? Obviamente sí, pero é un traballo que non podemos dar, porque non somos ningún tipo de empresa, non temos un traballo listo estable, e ao final o camiño que nos queda é a autoedición. O que sí que facemos, que parece moi interesante, que sí que é un pouco o mesmo modelo que Malfario, e non vexo moito a xente que autoedita, por dar ideas, como realmente o que facemos é como vender a precio de imprenta a revista, o sea, ao precio unitario. Quero dicir, se vendemos unha revista a 15 euros e a revista costa, me lo invento, 2 pavos facela, pois vendemos como os autores a precio de imprenta a revista para que financiense a partir do cambio de prezo de imprenta a público xeral. E temos como esta dinámica, que é unha dinámica pois que tampouco baste facer rico, pero bueno, mellor pois unha compra mensual podeste facer, sabes? Ok. E por que se te ocurriu presentarte á Bolsa de Ensaya? Porque quería cheles. Claro, porque queríamos, o sea, quero decir, parecíanos como un rollo moi guai de difusión. Pensábamos que o noso proxecto, que en certo modo apelaba bastante á normativización e á normalización, pegaba moito con Ensaya, é porque 6.000 euros dábanos como un percorrido futuro moi importante. 6.000 euros, por exemplo, axudaríanos como a financiar 3 números cara a futuro. 3 números que logo serían máis ademais porque estamos todo o tempo vendendo as revistas. Así que realmente sería como un colchón moi bo para a revista contar con 6.000 euros así como de nada, de súpeto. E vimos Ensaya e pensamos, de locos, esta bolsa está feita para nós, para este proxecto. Presentámonos e quedamos finalistas. E foi sorpresa. E quedámonos como aí as portas, pero penso que saiu ben, porque logo a partir de aí tamén como que coñecían a xente de Anceo, fixemos un comic aí con eles. Xusto por isto te iba a preguntar, non? Fochedes finalistas da Bolsa, non gañaches a bolsa, pero gañaches a primeira residencia da historia de Ensaya, que foi en Anceu. Hombre, así dicho, parece moi importante. É importante. Sí, Foches a primeira persoa que disfrutou de isto, entonces, que pues tal esa experiencia? Contanos. Pues nada, tremenda. A mí encantoume, quero decir, a min estarme pagando como a estancia para facer TVitos, pues eu encantado, claro que sí. Estiveches en Anceu, contanos un pouco, hai xente, de feito, os cracks de Anceu forman parte tamén da comunidade, non? Pero se hai alguén que non sabe que contanos un pouco a experiencia, que é Anceu, que facías ali, canto tempo estiveches, contanos. Claro, sí. Bueno, a mí me facía moita graza estar en Anceu, porque sentíame como un pouco de... Bueno, está aquí o que debusa, que vai facer un cómic. Porque había como xente de todo tipo, ¿no? Había xente que estaba aí, pues, ao final traballando online, todo tipo de curros, ¿no? E como que facíame como graza que eu estaba aí, pues, para facer un cómic. Porque Anceu é un coliving no que se xuntan un montón de profesionais, claro, de un montón de sectores diferentes, non? E que conviven de alguna forma e traballan. Que conviven aí, traballan de forma online, en traballos que a mí parecíame como de todo tipo, en plan, como moi divertidos, moi creativos, logo moi serios. E logo estaba por aí, pues, o chavalito que vai facer un cómic de Anceo, e como que, pues, non sei, facíame como gracia estar aí, ser como ese personaxe como máxico de que, si, logo vais a sentar na mesa de debuso, vai facer como un cómic e vai ser increíble, e yo, a ver, tal. Pero nada, como experiencia moi guai. Realmente África e Agus, que nos levan iso, pareceme como xente moi riquiña, me deranme como sempre como moitas facilidades para estar aí. De feito, como que entreguei como traballo un pouco tarde e como que sempre me están dando como moitísima cancha, en plan de, bueno, ti cando remates, remata, ti cando remates tal.
Así que foi como un traballo moi cómodo para min. E nada, foi interesante porque encantoume como tema de traballar como fora da miña casa, no rural. Encantoume realmente a dedicarme a algo 100% durante un pouco menos dun mes, porque unha cousa como que é super rara na profesión. O sea, ti con quen fales creativo ou ten un certo nivel de privilexio, ou ten como unha comodidade económica, ou unha residencia onde pode vivir sen moitos gastos, ou non vaste poder dedicar a algo tan precario un mes entero. Un mes entero, e non che digo xa pois, o que che pide, por exemplo, un cómic de 120 páxinas, que polo menos 2 anos. Así que ter como unha oportunidade de estar un mes traballando nalgo en concreto do debuxo, a min parecíame fascinante, un privilexio. Eu estaba como un neno, claro. Además, eu baixaba aí pola mañá como as 9, facía unhas tostadas con marmalada, mentras estaba vendo as vacas e as cabras, dando un paseo polo monte, e dicía, isto é mi vida. Lujo total. Claro, ¿no? claro, o sea, eu nacín para estar aquí. O sea, eu nacín para estar tan chill. E nada, increíble. E logo a xente tamén como moi riquiña, a verdade, como todo moi tranqui. O sea, aí naceu un cómic en esa Sí, estancia. naceu aí pues, un fanzine que eu chameille, non preguntei a ninguén, pero eu chameille pues, Así e Nito, que eran como dos personaxes, Así e Nito, que eran como dos marcianos que baixaban como ao pobo de Anceu a facer gamberradas, que estaban como aburridos en plan por Marte ou por donde sexa, por la Vía Galáctea. Vía Láctea? Vía Galáctea, no, Vía Láctea. Vía Láctea Mima. ou pola galaxia. Bueno, para que saibades o que sei do espazo que é cero. Pero nada, eran como dos marcianos que baixaban como a Terra, aburridos de dar como voltas polo espazo, e daban con un pobo que era Anceu, e parecelles perfecto para facer gamberradas. E así, como marcianadas e macarradas, como que se me van ocurrindo, vendo como o contexto de Anceu, a xente que vivía aí, e os colivers, e eran como surdindo. Aproveitando isto que falábamos da bolsa e da residencia en este caso, non? Vamos a facer un recordatorio breve que quedan poucos días para que vos presentedes á bolsa deste ano. O 2 de novembro cerra o plazo. Recordade que este ano, por primeira vez, é unha bolsa de 10.000 euros e quedan poucos días, así que aproveitade que presentadevos. Pois non me lembraba, así que si vou correndo, porque sinceramente esquecíame disto. Aproveitando o momento. Sí, sí. Ok. Como te ves a longo prazo, Chano? Uf, pobre. Pobre. Non sei, no, tampouco, o sea, quero decir, teño privilexios. Eu penso que teño máis privilexios que moita xente, porque tamén os creativos pues, temos como privilexio de poder como estar debuxando e non estar como, eu que sei, en plan, unha xornada de 12 horas al día en hostelería, sabes? Ou esclavizados en plan por unha empresa. Al final, acabamos somos xente, o sea, non todos, pero que falo de min, neste caso, de que dentro da miña vida, da miña rutina, podo dedicar ao debuxo un tempo pues, do que eu estou non sempre contento, pero conforme. E nada, no meu futuro pues, vexo pues, non pobre, pero precario. Precario, se sigo dedicándome ao debuxo, pero bueno, tamén como que logo como que miro un pouco para atrás e sí que vexo bastante melloría como estaba antes. Non a melloría abismal, pero vexo como que van saindo cousas e iso como que anímase. Ás veces como que me esquezo, pero penso que o camiño é este. Así que vexo futuro precario, un pouco brillante e un pouco incierto, pero ilusionado, eu diría, sí. O sea, o camiño é por aí, eso tes claro. Eu diría que sí, porque ao final acaba unha cosa que me apasiona, e a min que me custa moitísimo que algo me apasione, pues sinto como que se algo como que me fai emocionarme, chorar, rirme demais, como que teño que seguilo, aínda que sexa moi arduo. O sea, este é o momento tamén que estás agora, o momento de, sí, precariedade e a vez isto, non? Que en certa forma te emociona tamén ahora os ollos, non? Sí, se vidrian un pouco e é como é un sentimento auténtico isto, claro, non? sí, é un sentimento moi puro, pero porque tamén cando se consiguen aquí cousas, pues valen máis porque custan moito facelas. Así que, sí, todo o que che quita o cómic dacho de volta logo cando consigues cousas. É o que sempre falo con José, o que che dicía que é un pouco ás veces que pecamos de pesimistas, de, Dios mío, sufrimos tanto facendo as cousas ás veces, en plan, como rematando unha ilustración ou un cómic,
Pero cando temos como rematado todo maquetadito, impreso e demais, é tan bonito que decimos, fuá, veña, outra vez ao ruedo. O sea, es como unha relación bonita, tamén un pouco tóxica, pero bonita co medio. E creo que por iso tamén o medio ten tanta paixón e tan pasional, porque a xente que o levamos como que somos locos. Somos un pouco locos. Si nos estás coitando alguén que se plantexe dedicarse a isto, debuxar, que lle dirías? Algunha rapaza que poda escoitar esta entrevista e que non saiba e que saiba que lle gusta, Pois que lle dirías? a un rapaciño ou rapaciña, pois non sei, diríalle, pois raparigo, non penses aínda en facer disto profesión. Debuxa porque che apetece, porque che gusta, porque eu mellor cheguei moi cedo a isto do debuxo como profesión. Hubiera me gustado estar debuxando máis pola miña conta, por puro interés propio, individual, en plan porque me gusta, porque me encanta, en plan estar como horas, pois eu que sei, despois de comer ou antes da merenda ou na merenda, en plan debuxando nunha mesa. Hubiera me gustado moito ter iso e non o tiven. Así que é un pouco o que envexo da mocidade que está agora debuxando, que eu non tive porque eu como que xa descubrín isto moi tarde, como máis como ao filón profesional. E diríalle iso, que disfrute, que disfrute que logo non é tan disfrutón. Que logo disfrutón, pero que disfrute cando poda, do puro que é o medio cando eres un neno. Moi ben, pois creo que con esta mensaxe vamos a cerrar. Vale. Non sei se queres dicir algo máis para rematar. Pois, que dicir, nada, que sacamos hai nada o terceiro número na Autobán, que é un festival de autoedición que foi en agosto, e que podedes conseguilo, mercalo, a través do Big Cartel que temos en redes sociais, na conta de Boa Onda Comics GZ, e que aí podedes apreciar o traballo que leamos feito, porque temos aí unha página de Instagram bastante guapa, que levo eu. Falando de todo. Falando de todo. E que aí podedes mercar as revistas e apoiar o traballo noso. Perfecto. Pois nada, animamos. animamos. E tamén un saúdo a José e Irene, que tamén son coordinadores e non están aquí, pero son cos que levo isto man con man. Por favor, xa os nomeamos antes, pero agora mandamoslle o saludo dende aquí. Moi ben, pois nada, con isto pechamos. Podedes ir ao Instagram a bichear aí este traballo do que nos fala Chano e tamén os seus compañeiros. E nada, pola nosa parte agradecervos que estedes do outro lado, como sempre. E pechamos entonces aquí o episodio 5 de As Follas Novas. Moitas gracias, Chano. Nada, a vos. Hasta logo. Ensaia, unha comunidade que traballa para impactar na seguinte xeración.